O Concello de Meis xa ten todo preparado para a celebración da Semana Santa de Paradela, unha recreación dos últimos días de Xesús que atrae a vila a miles de persoas. A principal novidade deste ano é que as recreacións aumentarán coa celebración do casamento de Canaán. Este ano, aparte das bodas de Caná, que realmente vai a ser algo para disfrutar, porque están prácticamente todos os actores, menos os que non poden por motivos laborais, van a estar nesa representación arriba na croa. Estamos falando de preto de 100 persoas á vez representando unha boda xudía da época. É o momento no que a primeira milagre de Xesús, cando converte a auga en viño. Entonces é algo moi divertido, moi distendido. Nos actos participarán ao redor de 100 actores cuxa interpretación é en directo. Para potenciar as representacións, o Concello triplicou o seu investimento en megafonía, iluminación e vestiarios. Creemos que a Semana Santa ten que seguir avanzando e este ano tamén facemos unha inversión importante en canto a vestiarios, se vai a renovar bastante vestiarios, se vai a renovar tamén elementos das procesións tamén para poñelas ao día e para renovar o que está xa que son moi bellos e en condicións que non eran as idóneas. Se van a renovar tamén elementos dos escenarios, como seguramente a decoración dos escenarios e o acceso ás escaleiras de acceso aos escenarios. A festa está declarada ben de interese cultural autonómico, pero o obxectivo do Concello é conseguir o recoñecemento nacional. A súa expectación ben o merece, xa que esa semana achegaránse á vila miles de persoas. Nos o que temos claro é que a Semana Santa xerera moito interés da nosa comarca e en quen nos visita, quen ven a mellor a pasar as vacacións a outros concellos da contorna que non son de aquí, pero que veñen a ver a Semana Santa. E, esperemos que esas variables que fundamentalmente o tempo que nos acompañen este ano outra vez. Os actores levan ensaiando dende novembro, aínda que os papéis principais xa están repartidos, dende a organización teñen as portas abertas para calquera persoa que queira participar nas representacións.